Lembrando o disco A Modo, do ano 2012, eu quero contar unha anécdota sobre a canción Carmencita, que pecha o disco, unha anécdota simpática. Estando de vacacións nun pobiño de Portugal, chamado Alcácer do Sal, cunhas salinas moi grandes, de aí o nome, evidentemente, pois nun día de agosto, cun sol destes que non se para ata as 6 da tarde, ata que baixa un pouquiño, 6, 7 da tarde, buscando unha sombra nun lugar do pobo que se chamaba Café Central, nunha praza que tiña un café chamado así, Café Central, había unha señora maior, co seu sumol, collido na man, e coa familia arredor. Era a dona do bar, cos sobriños, fillos, netos, amigos, arredor do bar. Había moi pouquiña xente. Na terraza estaba toda esta xente, pero de clientes non había xente. Estábamos, Iria e eu, a miña parella de entón, sentados na terraza. E a señora pediu-nos permiso para cantar. E puxos a cantar. Empezou a cantar fados. E puxos a cantar e aquilo era verdadeiramente impresionante como cantaba. E eu pedinlle, por favor, despois de cantar o primeiro fado que fixo, se podía gravar. Entón ela xa se veu arriba, puxose máis rufa, e gravou 2 fados, un titulado Que Deus me perdoe e o segundo titulado Carmencita. E o Carmencita, gravado por ela chamase Luz do Alcácer, Luz do Alcácer é o nome dela. E vou chegar a casa despois desas vacacións, transcribino, cantado por ela, no ton no que ela o cantaba, saquei a melodía de aí, aprendín a canción a partir das inflexións dela e da maneira tan maravillosa, tan auténtica dela cantando naquela terraza de Alcácer do Sal aquel día de agosto, e dicín incluílo no disco. E ten esa pequena anécdota. E agora que pasou o tempo, apetéceme que moita xente que non o sabe, cando remata o disco, A Modo, pasados uns 35-40 segundos, aparece a grabación que eu fixen aquela tarde co teléfono móvil a señora Luz do Alcácer.